Este vello alxibe de Vilaxoán foi construído en 1942 pola Falanxe. A súa localización era clave para poder dispensar auga ás vivendas da zona, pero o depósito quedou en desuso cando se instalou a rede municipal de augas. Dende entón, o alxibe foise deteriorando co tempo, converténdose nun risco para peóns e veciños. O risco que ten é que iso, que momento menos cair abaixo. Vai facer un peligro, un desastre aquí na zona esta. Dende a Asociación de Veciños denuncian o perigo que supón o mal estado no que se atopa o alxibe e piden ao Concello que tome medidas. O Concello ten que facer algo, non se pode ter unha calle cerrada 2 anos, é máis anos que vayan a vir. Ten que facer algo con este tema. Segundo a Asociación de Veciños, o Concello sinala que non pode retiralo porque o alxibe está nunha propiedade privada. Sen embargo, o propietario reclama que o depósito foi construído pola Administración para dar servizo a todos os veciños. O propietario está deseando que se quite, pero claro, el di que non é del. El di que era un servicio que se lle daba a todo, que se lle daba a todas as casas, que nunca cobrou nada por ese servicio, que era un servicio que o pagaba entre todos en comunidade, e que tocouña el de que quedou da finca del, el dá todas as oportunidades, todas as facilidades para que se lle quite dai, e ese é o que estamos. Dende a Asociación de Veciños mostranse a favor do propietario e piden ás administracións que actúen. Esta xente non ten ninguna responsabilidade desa, porque cando lle venderon isto estaba eso aí. Eso aí daba servicio a todos. Veu a rede municipal de aguas para a zona e conectou todo o mundo a agua. Eu creo que cando se fai iso, o que trae a unha nova, tendrá que retirar unha vella. Se se pon agua para aquí, habrá que retirar o que estaba. Tamén piden a colaboración da empresa que xestiona o suministro de auga. Pois debería axudar a algo, porque eles agora están cobrando un recibo de agua aquí, cando antes verdadeiramente estaban servidos con un pozo que teñen aquí a través deste aljibe. Isto agora, claro, é unha cousa que é un aljibe que está nun barrio que daba servicio a todos. É moi difícil que se poñan a todos de acordo para que paguen a retirada desto. Isto ten que retirar a administración, para iso a montou, que non non montar. Dende a Asociación de Veciños xa mandaron un escrito ao Concello para que tome medidas. Polo de agora, agardarán a resposta da Administración Municipal. No caso de que non se tomen solucións, non descartan comezar a mobilizarse.